A Baña é un nome antiquísimo. É un dos restos das antiguas linguas prerromanas que se falaban en Galicia hai máis de 2000 anos, que delas pouco quedou porque o latín pasou a ocupar o seu lugar. Sabemos isto polas documentacións históricas, que nos mostran que a Baña no ano 1100 e pouco, no século XII, se escribía como Abania, con V e todo xunto. Isto indícanos que está formada a partir dunha raíz dun hidrónimo indoeuropeo que era común a moitos outros sitios peninsulares e non só de Europa. Unha raíz que se utilizaba para moitos nomes de ríos. Esa raíz ab está presente tamén noutros topónimos galegos como Avia, e de aí Ribadavia, Avión, o río Ave de Portugal, o topónimo Avon en Francia. E ao final desa forma Abania deu lugar a Ñá, que está tamén presente en moitos outros topónimos galegos como Barraña, Barbaña, etc. Casi todos eles de valor hidronímico. Que quere dicir valor hidronímico? Que indicaban auga. Non podemos saber cal era o significado exacto destas raíces prerromanas porque non temos testemunhos escritos, pero podemos supoñer, e os estudosos supoñen, que esta raíz ab tiña algunha relación coas correntes de auga. Finalmente, a partir desa forma da Baña, que era unha forma única, a xente interpretou que o A era un artigo, porque a forma non era coñecida, non podían identificalo con ningún substantivo que coñecesen. Entonces, esa sílaba inicial A foi segregada e interpretouse como un artigo. E outra cousa pasou tamén. En galego desapareceu a diferencia entre V e B, que na Idade Media se pronunciaban de maneira distinta. Entón, a partir do século XVI, a Baña empezou a escribirse con B. E así temos a Baña separado agora como un artigo segmentado, igual que o ten o Grove ou outros topónimos semellantes. Por último, quería facer referencia a unha cousa que comparte con outros topónimos galegos, con outros concellos galegos, que é que non hai un núcleo que se chame a Baña. A Baña é o concello, porque a Baña ven do nome dun río que aínda pasouse por ali, que desemboca no Tambre, e que deu lugar tamén á terra, ao territorio que había ao redor dese río. E a capital do concello chámase San Vicenzo. San Vicenzo foi restaurado hai pouco porque unha característica que hai tamén en moitos nomes de santos é que a Igrexa fixo unha castelanización deses nomes. Entón, hai pouco restaurouse a San Vicenzo para conformalo coas documentacións históricas que nos demostran que a forma que usaba a xente era efectivamente San Vicenzo.